Un día logo a todos e máis a todas. Imos falar deso que pon aí, da tipoloxía, tamén de como foron cambiando ou como pensamos que foron cambiando as gaitas de fol no noroeste da Península Ibérica. Vamos a empezar polas, digamos, as máis primitivas, que son seguramente, este é o que funciona, son seguramente as gaitas que empregaban os nenos. Sucede unha cousa curiosa en Galicia, supoño que noutros países tamén, e é que os nenos no seu camiño de aprendizaxe, desde que son pequeniños hasta que por fin collen unha gaita dun adulto, van usando unha serie de instrumentos musicais, primeiro soprados directamente coa boca, despois engadíndolle un fol, que rememoran exactamente o que é a historia coñecida das gaitas de fol. Entonces aí hai un debate que non se sabe se esas cadeas de instrumentos que usan os nenos representan a cadea evolutiva real ao longo do tempo, porque esos instrumentos foron quedando no folclore infantil, ou se realmente é outro tipo de proceso. Eu, na miña forma de ver o asunto, penso que sí que representan unha cadea evolutiva, porque se foron quedando os nenos, xa o decía Sachs, que os nenos van quedando cos instrumentos que os adultos usan e que despois poden deixar de usar, pero que os nenos os conservan. Así, pois hai nenos en Galicia que usaron, por exemplo, o que usan, oboes cilíndricos dobles soplados directamente ca boca, por exemplo, que é un instrumento que no resto do mundo está extinto, é un aulós, vamos, ou unha tibia, como lle queirades chamar, e que en Galicia os nenos, pois de aquí das montañas de Ourense de Tribes, ainda os usaban, e como eso moitos outros instrumentos de lingüeta doble ou sinxela que soplaban directamente coa boca. Despois, cando tiñan esa edade dese neno que tedes aí, pois que pode ser uns 9 anos, 8 anos, engadían esos instrumentos que tocaban coa boca un fol. Este proceso supónse que sucedeu na historia alrededor de hai uns 2000 anos, pero tampouco hai un dato certo, nin se sabe onde exactamente foi a primeira idea de engadirlle unha bolsa de aire a un instrumento que se tocaba coa boca. O caso é que ese foi o nacemento das gaitas de fol e queda reflectido na historia dos nenos pois máis ou menos a esa idade, aos 8 anos. E así aparecen por toda Galicia pois gaitas feitas con cana ou con sabugueiro, como esa que tedes aquí, normalmente cunha vincha dun porco, tamén con peles de gato, peles de can, bueno, con diversas cousas animais que se poden empregar para facer un fol. Aparecen tamén gaitas deste tipo máis complexas, as que xa lle engadían un bordón, así as hai desta, como esta de sabugueiro, ou hai nas de cana tamén, de cana india, desta cana gorda tamén, hai varios tipos. Estos seguramente sexa o tipo de gaita máis primitivo. Bueno, puxen aquí Idade Media porque realmente estes instrumentos que acabades de ver son seguramente moi anteriores á Idade Media. Ninguén sabe, o que se sabe que as primeiras novas do fol son hai uns 2000 anos, entonces, pois, bueno, estes instrumentos poden ter ao mellor de 2000 para aquí, ou se unha cousa é que haixa unha nova, outra cousa é o momento real no que xurde un instrumento. Entonces, que as novas sexan primeiras novas das gaitas de fol sexan hai 2000 anos, non quere dicir que sexa o momento en que apareceu o fol, senón que pode ser pois moitísimo máis primitivo. Os homes sempre artellamos cousas complicadas moito antes do que parece, non? Se alguén pintou as cousas estas, os bisontes estos de Altamira, ou sea, esa sensibilidade, por exemplo, artística, seguramente vai aparellada cunha música complexa, e unha persona que é capaz de pintar aquelo, por que non iba a facer un fol cunha vincha dun mesmo bisonte, non? O sea, eso non o sabemos ni non vamos a saber. Pero bueno, puxen aquí Idade Media porque é o período no que sí que xa temos novas certas, máis ou menos onde empezan as historias, aparte destas primeiras novas que temos de Grecia e de Roma sobre o uso de instrumentos con fol. Na Idade Media sí que xa temos moita información, moita iconografía. Entón, vou falar das tipoloxías que coñecemos na Idade Media aquí no noroeste. Hai gaitas como esas que tedes nas cantigas. As cantigas son un dos tres fitos histórico-musicais do noroeste da península. Iso non ten dúbida. Hai un que é o Pórtico da Gloria, hai outro que son as cantigas, outro é o Códice Calistino de Manolo. Bueno, ahora xa volve estar na catedral, pero bueno.
Bueno, son tres fitos e teño que chamar a atención sobre eso, porque realmente, dadevos conta, son tres cousas importantísimas en Europa que non teñen parangón noutros lugares de Europa, esas tres cousas. Entón, eso dame pé a pensar que Galicia foi un sitio, Galicia e o noroeste, cando digo Galicia, falo do noroeste, Portugal, Asturias, toda esa zona. Falo de Galicia porque estou aquí, pero, bueno, podíamos falar de as cantigas en realidad pertencen a esa zona, cando se fixo as cantigas, o que abranguía o reino de Galicia era desde o norte hasta Sevilla, o sea, con casi todo Portugal. Entón, bueno, falo de Galicia por costumbre. O Pórtico da Gloria, por exemplo, ten intención de representar instrumentos reais, tan reais como que se fixeron copias e funcionan perfectamente. Desde o meu punto de vista, as cantigas de Santa María funcionan exactamente igual. É dicir, cando un artista, e eu teño feitas probas, se intenta representar un instrumento musical, así simplemente por representalo, normalmente introduce na iconografía un modelo cognitivo, é dicir, introduce un fol, uns tubos e os buratos ao mellor ponos no ronco ou pon o ronco como lle cadra, é dicir, é un modelo que está na cabeza. Unha gaita de fol é un saco como pintan os nenos, un saco, uns tubos e uns buratos. Vale, pero cando xa un artista introduce detalles organolóxicos claros, quere dicir que está copiando un modelo da realidade, está copiando literalmente, porque senón non ten sentido. Se vos lle decides a un artista que vos pinta unha gaita de fol e non ten nada que ver, nin está vendo unha gaita de fol, pode a pintar, pero obvia detalles que son organolóxicamente importantes. Non sei se entendedes o que vos quero dicir. Ben, nas cantigas hai detalles organolóxicos claros dentro das gaitas, non? Por exemplo, aquí podedes ver, estos son gaitas que probablemente son de tubo cilíndrico e, polo tanto, supoñemos que eran gaitas de lingüeta sinxela, gaitas de pallón. Aquí está claro que é unha gaita que ten un tubo cantor, porque ten os dedos perfectamente colocados encima del, e máis un bordón da mesma longitude. Gaitas como estas aparecen nas gaitas de Cana, con bordón e punteiro da mesma longitude, inda na provincia de Pontevedra. E cos tubos máis ou menos deste mesmo tamaño. Vedes que están absolutamente ben pintadas, cos dedos nas súas mans, os sopletes, os foles, bueno, con todo o luxo de detalles. Este é unha das tipoloxías que ainda se pode observar entre os nenos hoxe. Esta, non con esa forma exacta, pero sí con esa mesma composición. Hai outra que está tamén claramente pintada, que son unhas gaitas que levan un tubo cilíndrico tamén, polo tanto tamén seguramente de pallón, de lingüeta sinxela, e ademais levan un resonador de corno na punta. Neste caso non sabemos se era de corno ou feito de madeira, parece máis ben feito de madeira, pero o modelo está claro cal é. E esta sobreviviu hasta nós, sobreviviu neste instrumento que achamos no Baixo Miño, que é a rosca, un instrumento de lingüeta sinxela, un instrumento sin subtónica, que é un dato importante, é dicir, emite 6 notas, nada máis, e ten o seu resonador. Instrumentos semellantes aparecen tamén no Bierzo. Instrumentos semellantes á rosca son estas pipas. As da esquerda atopounas aí Luís Mondelo e a da dereita un rapaz que é arqueólogo, Tomás, trouxoma, que a facía o seu avó. Son de perforación cilíndrica e levan un pallón. E acoplábanse en foles, polo tanto son gaitas de fol, non son instrumentos para tocar directamente coa boca. Son casi con seguridade todos estes instrumentos supervivencias de tempos moi antigos. De feito, se vos fixades na rosca, a rosca ten uns anéis dibuixados no punteiro, está feita a man, está feita cunha navalla, e estes anéis aparecen en todos os instrumentos, bueno, todos non, en moitos dos instrumentos de tubo cilíndrico lingüeta sinxela que aparecen desde Rusia hasta aquí, estes mesmos anéis. Decía Baines que este tipo de punteiro, solo que é o punteiro que tiña unha diseminación neolítica, o sea, dai uns 6.000, 7.000 anos. Por lo tanto, estamos falando dun instrumento moi antigo. Ben, despois hai outra morfoloxía que tamén aparece, mirade, á esquerda é Burgos e á dereita é León. É a mesma, é un instrumento de dous punteiros paralelos. Seguramente estos teñen sección cuadrangular, aparecen moitas gaitas no mundo así con ese tipo de sección,
e tamén seguramente de pallón, de lingüeta sinxela. É parecida tamén á rosca no aspecto de que teñen un resonador na punta. Instrumentos como estes aparecen en moitos outros sitios de Europa, non ten ninguna novedade, simplemente saber que aquí tamén se usaron. Pertencen á familia do que se chaman os albogues. Albogues ven da palabra árabe albuk, que significa o corno. O corno porque tiñan un corno na punta simplemente, e hai albogues soprados directamente coa boca, como por exemplo a alboca vasca, que repite este modelo, non? 2 tubos melódicos e cun resonador na punta. Ben, outra morfoloxía máis, que esta sí que non chegou hasta nós, máis que por exemplo no alboca aquí na península, de doble tubo. Sí que se atopan instrumentos soplados directamente coa boca, era o caso do gaiteiro de Punxín, de Iquí, que sabedes que tocaba con aquelas gaitas pois co fol feito con peluche e con 2 punteiros. Era unha construción súa, o dos 2 punteiros, pero rememoraba a súa época infantil, porque cando ele era neno construía gaitas que se soplaban coa boca con 2 tubos. Entonces el quixo repetir aquel modelo infantil nas súas gaitas normais e puxolle 2 punteiros á gaita. Bueno, ben. Despois, no medievo, aparecen gaitas que pensamos que eran de lengüeta dupla, de palleta, o que lle decimos palleta. E aquí o máis normal que aparece é o modelo medieval básico, o que aparece en moitísimos sitios da península, que é un fol, un punteiro cónico e un roncón. Ben, que o punteiro cónico leve palleta é casi seguro, o sea, porque sobreviviron esas gaitas nesa forma hasta hoxe, o sea, pois en todo o noroeste, en todo Galicia hai esa gaita de punteiro a roncón, todas levan palleta, en Asturias tamén, en Portugal tamén, o sea, non ten moita dúbida. No que sí que hai dúbida, e iso apuntou no Alfonso, é no tipo de palleta que levaban os roncóns. O tipo de palleta que levaban os roncóns podedes ver o asunto nestas 3 fotografías. Á esquerda de todo tedes o gaiteiro do capitel de Melide e vedes que ten un roncón claramente cónico, moi cónico ademais. Aí volvo outra vez aos dibuxos dos nenos, porque cando un neno representa unha gaita, o detalle de se o ronco é cónico ou non sí que o ten en conta. Mirade, é unha cousa que por algunha razón se mete na vista e queda integrada. É dicir, se un neno ve algo que é cónico, pinta o cónico. E se ve que é algo cilíndrico, pinta o cilíndrico. De feito, os dibuxos que fan os nenos das gaitas son todos cilíndricos e na punta sí que levan un resonador. O sea, é algo que se mete na vista. Por lo tanto, para un artista que non teña nada que ver coa gaita, que era o caso de todos estos prácticamente que facían estos capitéis, pois seguramente tamén se lles metía na vista e representaban o que vían. Que importancia ten isto? Pois ten importancia, porque os roncóns cónicos, é dicir, unha gaita, a gaita ven dun instrumento que se tocaba na boca directamente, non? Entón, esos instrumentos sempre levan o mesmo tipo de palleta nos 2 tubos, non? Nos 2 tubos que se tocaban, ou eran pallóns ou eran palletas. Cando a eso se lle puxe un fol, o normal é que os 2 tubos tuveran o mesmo tipo de palleta. Por lo tanto, é moi posible que as primeiras gaitas tuveran palleta no roncón e palleta no punteiro. De feito, a min díxome o gaiteiro de Estás, que é o último gaiteiro de Barquín, que as ronquetas das gaitas de Barquín levaban palleta, non levaban pallón. O sea, que é unha cousa bastante curiosa. Bueno, o caso é que é bastante posible que estas representacións que tedes aquí correspondan, por exemplo, esta é claramente cilíndrica con resonador, o que temos hoxe. Esta é claramente cónica. Na época medieval aparecen as dúas por todos os sitios, cónicas e algunhas pois así cilíndricas, o sea que é posible que houbera xa os 2 tipos de gaita nesa época, non? Con bordóns de palleta e con bordóns de lingüeta sinxela de pallón. Ben, esta é a área de distribución do modelo medieval no noroeste da Península Ibérica, aproximada. Supoñemos que é unha área que regresou desde unha área máis amplia, pero non o sabemos. Eu penso, desde o meu punto de vista, que a área de maior implantación, incluso na Idade Media, era parecida a esta, porque, bueno, porque senón quedarían moitos máis restos iconográficos, e a partir desta área hacia baixo,
Quedan moi poucos restos iconográficos da gaita, non desa edad, e, sin embargo, nesta zona do noroeste, na época medieval, hai moitísimas iconografías. Polo tanto, é posible que o mellor non regresara, que simplemente esta fose a área de implantación tamén máis forte durante a Idade Media, pero iso tampouco o vamos a saber nunca, quizá. En toda esta área aparece esta tipoloxía medieval de gaita de fol, pois cun roncón de lingüeta sinxela, grande, e un punteiro de palleta doble. Nesta área tamén aparecen dous tipos de palletas diferentes, o cal para min é un detalle moi importante. Na zona colorada aparece seguramente o tipo de palleta medieval, que é un tipo de palleta que está feito ca parte blanda da cana, que normalmente ten as follas bastante pequenas en comparación coa outra palleta da que vos vou falar agora, e que pode levar un xugo de cana, dúas tiriñas de cana que xunguen ou non. Pode o levar ou non. Os gaiteiros vellos decían a min, unha palleta boa non necesita xugo. O xugo ponse cando a palleta sale mal, para controlar as follas. Aí tedes unha palleta, por exemplo, da zona da Fonsagrada, é igual que a de Asturias, igual que a de Trás-os-Montes e igual que a de Setúbal. En Setúbal falamos hai un par de anos cun gaiteiro e tiña as palletas que non había forma de diferencialas das asturianas ou das galegas do centro de Arzúa e Terra de Melide ou das da Fonsagrada. O sea, hai o mesmo tipo de palleta. Polo tanto, é posible que este fose o tipo de palleta medieval. E despois hai outra zona que corresponde aproximadamente coas provincias da Coruña e Pontevedra, que é moi distinta, non ten nada que ver. Faise ca parte exterior da casa, conserva, e inda a palleta conserva, como vedes aí, o que chamamos noso cristal, e ten un xugo de metal. O sea, é unha palleta seguramente máis moderna que a outra, bueno, seguramente, casi con total certeza. Non sabemos de onde ven esa palleta, eu non o sei, desde logo, se foi un desenvolvemento desta zona ou non, nin idea. Aparecen outras palletas semellantes por Europa, eso sí, por exemplo, na gaita irlandesa, é unha palleta moi semellante. Aquí tedes palletas do tipo medieval, se lle queredes chamar así. A da esquina de abaixo é unha palleta asturiana, para que teñades unha referencia de tamaño. Unha palleta asturiana moderna que é máis grande que as antigas. As asturianas antigas son máis parecidas a esta, pero esta non é asturiana, esta é galega. O sea, está dentro de Galicia. E o resto son palletas do mesmo tipo. Esta está feita de corno, esta é de Mondoñedo, esta é do centro de Galicia, esta é de Escornabois, do gaiteiro de Escornabois. Bueno, das outras non me lembro exactamente, pero teñen máis ou menos o mesmo modelo, non? A gaita de tipo medieval ten nesta zona diferentes modalidades, simplemente pola escala, polos torneados, polo tipo de vestido que levan as gaitas. Aquí tedes un modelo, que é o modelo transmontano. Esta é unha gaita antiga de dúas igrexas. Bueno, non levan normalmente un vestido no fol, aunque o poden levar. Teñen uns calibres nas madeiras grandes, moitas veces van decoradísimas por fora, e é unha gaita que todo o mundo diferencia pola súa sonoridade, non? Teñen unha escala que ten unha escala modal, ten subtónica, ou sea, está máis cerca da subtónica que da sensible, e ten o terceiro, o sexto e o sétimo grado rebaixados, digamos. Eso, ainda que entre os montes as escalas varían moito, moito, moito. Isto é unha gaita coimbrá. A gaita coimbrá ten un aspecto, se queredes, máis parecido ao que é unha gaita das que nos coñecemos aquí en Galicia, un Asturias ou un Sanabria, porque leva o seu vestido. Diferenciase no sitio de colocar os tubos. Se vos fixades aquí, os transmontanos poñen no pescozo o punteiro e o soplete nunha pata e o roncón noutra. Que en Galicia este soprete e este roncón van cambiados de sitio na pata. Por lo tanto, nas gaitas antigas galegas o roncón sale vertical e o soplete ven hacia a boca, e na transmontana é ao revés. O soplete ven hacia a boca e o roncón cae hacia baixo, simplemente porque se cambia de pata. Na coimbrá sucede que o soplete vai no pescozo. Por lo tanto, o soplete ven desde a parte de arriba, e o ronco cae moito para atrás. O sea, hai diferencias tan sutiles como eso nas tipoloxías do noroeste. En canto á escala, ten unha escala modal moi parecida a algunhas gaitas transmontanas, as gaitas de Coimbra. É unha zona
Bueno, hai que ver se é unha gaita policromada, que as hai, unha zona de moitísimos gaiteiros e unha tradición moi poderosa. É frecuente tamén que os foles leven eses dibuixos con rayas cosidas, tiras de cores. En Galicia Sur, na Galicia do Sur, aparecen este tipo de gaitas que todos coñecedes. Bueno, digo no sur porque despois hacia o norte varían, é o mesmo tipo de gaita, pero varía a dixitación, varían os torneados, moitas cousas. No sur de Galicia atopamos xa escalas con esos graus, o cuarto, o sexto e o sétimo temperados, ou xa moi cerca do que é unha escala temperada. Non é nada de extrañar porque toda a parte de Ourense foi moi rica en bandas de música popular. De feito, a primeira banda de música apareceu aquí en Ourense e o primeiro grupo que incorporou un clarinete e unha caixa para tocar é de aquí, non? Que era o gaiteiro o Ventosela, que estaba ao lado da primeira banda, da Lira de Ribadavia, a 3 kilómetros, non? Entonces, bueno, en Ourense seguramente, é dicir, o proceso de temperamento aquí en Galicia ten absolutamente todo que ver coa chegada das bandas populares. Entonces é normal que as gaitas de por aquí xa teñan, as gaitas máis antigas teñan xa escalas moi parecidas ás temperadas porque se empregaban para tocar con instrumentos das bandas. Despois, máis ao norte, tedes xa gaitas como esa, por exemplo, seguramente sexa unha gaita do Galfarro. O Galfarro, inda que era asturiano, da zona do Navia eu, fixo moitísimas gaitas para Galicia, moitísimas gaitas para Asturias. De feito, dicíase que cando alguén pululaba moito por un sitio que era como unha gaita do Galfarro. O Galfarro facía gaitas a miles. Ali sí que, na parte sur de Galicia, en todo Portugal, Sanabria, hai dixitación aberta, xa, según imos hacia arriba, empeza a aparecer a dixitación pechada, e ademais faise máis tensa, é dicir, recúrrese máis ao efecto da tónica, e isto xa sublimase en Asturias, que é unha dixitación moi tensa, moi apretada, no que a tónica está sempre moi presente entre nota e nota. Bueno, estas gaitas xa según imos hacia arriba aparecen moito gaitas en modo de sol, como a asturiana ou como, todas as da Fonsagrada e a das Mariñas. Bueno, a gaita asturiana, iso que vos falaba agora, ten unha dixitación pechada moi tensa, é unha gaita que requintea, como todas as de Galicia, as do norte de Galicia. É unha gaita moi homoxénea en canto a tipoloxía asturiana, é dicir, das gaitas do oriente asturiano, as do occidente e as da parte oriental de Galicia, casi non hai diferencia. O sea, hai moita homoxenidade en canto ao tipo de palleta, ao tipo de escala, ao xeito de tocar, é moi parecido todo. Bueno, esas son, digamos, os tipos que hai de gaita de forma medieval, non? No noroeste. Que modos hai incógnitas sobre esta tipoloxía? Por exemplo, que modos se empregaban nestas gaitas, non? Digo modos porque xa está claro que as gaitas teñen escalas modais, non? A parte da escala temperada que se desenvolveu, xa vos digo, a partir do 1850, aquí en Galicia, está claro que como aparecen gaitas modais en todo o noroeste, a gaita medieval seguramente tocaba en esas escalas porque tampouco había máis para onde ir. É o que había naquel momento, era o sistema musical. Quédanos por saber que modos se empregaban nas gaitas. Entón, en Galicia, xa vos digo, aparecen gaitas en modo de sol, son moi frecuentes, e en Asturias igual. Despois aparecen gaitas en modo de la en Sanabria, é a escala típica. Bueno, hai pouco descubrín dúas gaitas que me chamaron moito a atención. Unha é esta, é unha gaita sanabresa que está na Fundación Joaquín Díaz, fixenlle unha copia, trouxeronma seguramente porque eles pensaban que era unha gaita en ré, pero non era unha gaita en ré. Cando a empalletamos para que se equilibraran o quinto grado coa tónica, resulta que sale unha escala en altura de do, pero é unha escala en altura de do que está en modo de mi. Veredes como sona. Eso é un modo de mi. Ten o semitono entre esta nota, entre o primeiro e o segundo, e entre o quinto e o sexto. Ben, pero sucedía outra cousa a esta gaita que era curioso, e é que
o roncón que trae é enorme para o punteiro que ten. Entonces pensei, o Oli tamén pensou, cando falamos sobre esta gaita, que igual é que era para facer a tónica aquí. É verdade o que pasa ao facer a tónica aí? Se lle abrimos o roncón, agora hai que abrirle un pouco de máis, porque o pallón que ten, como vedes, ten que ser pequeno para poder facer a tónica onde a facemos normalmente, e dá problemas. Este pallón debía ser, polo menos polo normal que nos usamos, pois 1 centímetro e pico máis. Bueno, pero se lle poñemos a tónica aquí, o modo de lá, que é o modo sanabrés. O sea, esta gaita podería indicar, desde o meu punto de vista, que as gaitas máis antigas facían a tónica nesta posición. De feito, hai máis gaitas en Europa que o fan, e documentos antigos que o indican. Entón, é curioso que esta gaita coa tónica aquí dé exactamente o modo que usan os sanabreses, o modo de lá, non? É curioso. Pensei que era un caso único isto do modo de mi. De feito, hai repertorio tradicional en Sanabria, por exemplo, para modo de mi, pero resulta que non, porque despois, dali a uns meses, no Museo da Diputación de Lugo atopei esta outra gaita, que é da Fonsagrada, e ten a mesma escala, está en modo de mi, mirade. O sea que podería ser, polo menos hai 2 exemplos de gaitas en mi, podera ser que se empregasen ese modo tamén, aparte do de lá, pero claro, iso vai ser tamén difícil de saber, porque non quedan gaitas medievais, o único que quedan son estas gaitas que van aparecendo, que tampouco sabemos exactamente se representan. Pero bueno, desde o meu punto de vista está claro que se na Edade Media o que se empregaba era un sistema modal, e de feito no canto tradicional quedan moitísimas cancións modais aínda, pois casi seguro que había gaitas para tocar en moitos modos diferentes. Eu creo que sería do máis lóxico, sobre todo se tedes en conta que na Idade Media os gaiteiros estaban presentes en lugares de representatividade. O sea, tocaban nos pazos, e nos pazos cantábanse en modos, o sea, e nas igrexas cantábase en modo, e a gaita estaba ali na igrexa, e facíase canto llano, pois, nos diferentes modos, e seguramente había gaitas para tocar en diferentes modos, pero tampouco vamos a saber nunca. Escala sin subtónica, pois non hai, eso é casi seguro. Se mirades o repertorio tradicional, hai moitas pezas que non teñen subtónica, e ademais sucedelles outra cousa moi curiosa. Por exemplo, nas danzas de espadas, hai moitas danzas de espadas que non teñen subtónica, e que nunha zona onde as gaitas non requintean teñen unha nota por encima da tónica. Dades vos conta, se facedes a tónica nesta posición, tedes unha nota sempre por riba da tónica, e iso aparece en moitas danzas de espadas galegas, e ademais en moitas outras pezas. Entón é bastante posible que as gaitas medievais fixeran a tónica aquí e tuveran unha nota por encima da... tampouco vamos a saber, pero bueno. En fin. Isto era para falar do bordón, pero como xa vos falei del, e aquí está a iconografía da discordia. Bueno, da discordia nada. Como vos decía antes, cando nun manuscrito do nivel das cantigas de Santa María un artista representa detalles organolóxicos claros, está claro que está copiando da realidade. E aquí tedes unha gaita representada no século XIII, que ten unha datación que é imposible de rebatir, porque foi encargada por Alfonso X, o sea, non hai imposibilidade de que as cantigas estén mal datadas. Hasta iso se chegou a decir das cantigas, que están mal datadas, o sea, simplemente por esta iconografía, o sea, porque como non cadran, non, además de por outras cousas. Sí. Es que hai un códice que está copiado máis tarde, pero non sei que tiene miniaturas. Xa. Bueno. Se confunden los códices, por eso dicen que esto es del 14. No. Que pasa con esta iconografía? Que en Europa este tipo de gaitas, con máis de un bordón, aparecen no século XV. O sea, no noroeste da Península Ibérica había gaitas con máis de un bordón no século XIII, e eso proe. Claro, porque... Pero vamos a ver,
Vamos a ver, as primeiras poboacións non estuveron nas penínsulas pois de Italia, da Península Ibérica, por onde entrou a sabiduría dos árabes, pola Península Ibérica, polo sur de Europa. O sea, non é nada raro que a península fose un sitio que irradiase cultura hacia lá. Cando máis se tedes en conta que o Camiño de Santiago non é un camiño cristián, é moito anterior. Moi anterior, hai datos xa que se sabe que é precristiano o camiño, a xente viña aquí por algunha razón e despois iba para lá. Bueno, o caso é que estas gaitas aparecen moi tardíamente no resto de Europa e aquí temos unha gaita da que se teñen dito cousas moi raras, como por exemplo que eses bordóns dobles son unha especie de tutor para que o bordón non se doblara, en que cabeza colle que un bordón dese tamaño se doble ou necesite algo para sujetalo, non. Que esa gaita, para min, claramente, é unha gaita, son dúas gaitas nunha, ou sea, se vedes hai un xogo de bordóns longos cun punteiro longo e un xogo de bordóns máis pequenos, mirade as proporcións, ou sea, é un detalle organolóxico claro. O sea, hai dúas gaitas postas nunha sola gaita. Para min, eso non ten dúda ninguna. Por qué? Pois porque é unha gaita mellor para tocar en dous modos diferentes. Simplemente por eso, pode ser. O sea, pero o que está claro é que en Galicia, no resto do noroeste, había xa gaitas con varios bordóns no século XIII. O sea, adiantamos a Europa en 2 séculos, nada menos. E desde aquí, non. O problema é que non sabemos de onde se puxo. Xa, bueno... Claro, es que las cantidades que salen de los conturbantes de todo el corazón. Me parece que hay muchas cosas aberrantes sobre este instrumento, porque a nunca instrumento que se refiere a este tipo, a mí, el problema es, por ejemplo, que el soplete, el puntero, es una pieza que es un dibujo muy largo. No, pero hay otro instrumento en las canticas que responde a esa forma. Es decir, el punteiro y el soplete se continúan y hay un fol que los engancha. Hay otro instrumento en las cantigas con esa forma. Pero no he visto una gaita de este tipo. Nunca lo he visto. No sé por qué se va a hacer un instrumento como ese. Me parece que yo soy también pintor, aberrante, es un pintor muy malo. Que imagina muchas cosas que no trabaja con un modelo. Es un facto que existe muchas veces en la iconografía musical. A mí me parece que no es un instrumento interesante porque es un caso casi único. ¿Por qué? Yo, si puedo hablar de ellas. Claro. El problema es que es una representación que tiene cosas aberrantes, pero es que hay otras que no lo pueden ser. Sobre todo aquí la clave son los bordones, que es que eso es lo raro en aquella época. Hombre, ya lo dice Adam de la Hall, que ya se usaba el gran bordón en la gran bordón. Pero lo curioso del caso es que para ser el único caso que está representado en el siglo XIII, coño, lo que representa en el XIV está permanentemente, con lo cual quiere decir que esto ya está. Lo que es aberrante aquí es la mano de izquierda. Sí. La tiene metida por el folleto, está aquí. Ahora, lo demás, y luego como curiosidad, en Asturias hubo una fábrica de gaitas de recuerdo, que es estas que tienen las tiendas turísticas, ¿no? Y era eso. Sí. Es decir, que es fácil que el que dibuja se le vaya la cabeza y te haga como si fuese un único tubo, sí, el soplete y el puntero. Pero claro, es que a lo mejor lo que quiere representar es que era una gaita que llevaba un fuelle muy alto y que tenía mucha caída hacia atrás. Sí. Pero hay partes que son muy verosímiles. Sí, sí. A mí me parece que sí, pero es que además, yo luego lo voy a contar, es que ese punto de unión que tiene ahí los bordones y esa comicidad ahí, lo que te está diciendo es que es una gaita que tiene 2 piezas. Sí, clarísimamente. Y es que eso lo estamos viendo hasta el siglo XVII. Sí, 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 así es. Así es. De hecho, de feito, os instrumentos das cantigas son tomados noutros ámbitos, como nos instrumentos de corda, por instrumentos copiados da realidade que se usan para sacar proporcións desde ali, desde a cantigas, e repetir instrumentos, e funcionan. O sea, por que nos outros instrumentos sí, en esta iconografía en concreto, non? Había un paspán entre os dibuixantes das cantigas? Eu creo que non. O sea, eran artistas de nivel que eran contratados por un rei para facer a iluminación dun libro moi importante. Moi importante. O sea, esta persona estaba copiando, casi seguro, dun instrumento real. Claro que é un artista, o sea, para que representara con esa actitude tería que ser un artista e ademais gaiteiro. Y luego hay otro dato que es clarísimo de que eso es así. Es que si os fijáis, esto está en el códice del Escorial que llaman el Príncipe, que es uno de los 4 casos.
Y ese códice es el único que tiene los músicos, sale cada 10 cantigas, a las de vos sale, solo sale músico. Claro. Porque, por ejemplo, el Enrico, que es un códice parecido más pequeño, que está también en el Escorial, que lo mandó para allá Felipe II, en ese códice salen músicos, pero no como es. Claro. Es que esto es casi como si estuviesen repasando É que é así. el instrumentario de la época. Exactamente. No voy a decir, claro, como se hacía ya en el siglo XVIII con un sistema, ¿no? Pero hai algo de eso. Sí, sí, hai esa intención, é como o Pórtico da Gloria, hai a intención de representar instrumentos reais. Tenemos que aceptar que hay una parte de la iconografía musical que es adaptable, por razones distintas. Por ejemplo, el artista no tiene modelo, él va a imaginar lo que piensa que es. Sí. Es una realidad. Y me parece que este caso es así. Una gaita es un bolso con muchos tubos. Bueno. Sí, pero esta... También en la obra de artistas muy como Jordans, que tiene un dibujo muy preciso de un gaitero. Y cuando le utilicé más tarde para hacer pinturas, todo era verano. Ya, pero es que yo creo que la iconografía hay dos tipos claros, es decir, hay un tipo en el que el artista realmente representa un modelo cognitivo, un modelo que él tiene en la cabeza y lo pinta, lo esculpe como le sale, y hay otros tipos como la del Pórtico de la Gloria o que tienen que quieren representar instrumentos reales. O sea, y que seguramente está el artista copiando de un instrumento, porque si no hay detalles como estas longitudes de los bordones, de la proporción con los dos punteros, que son, es decir, si un artista no lo está copiando de la realidad, ¿por qué hace eso? Eso es un detalle difícil de tener en la cabeza si no se está copiando por parte de una persona que seguramente no era músico. Bueno, en todo caso, yo creo que representa un modelo real, es mi opinión simplemente. Bueno, dentro do noroeste da península hai dúas áreas, claramente, na área que é colorada, que tedes aí, aparece únicamente o modelo medieval, inda que, bueno, en Asturias aparecen tamén gaitas con dous bordóns sobre o ombreiro, pero máis ben creo que teñen a opinión de que é unha cousa moderna que... Sí, seguramente. Bueno, pero na parte máis occidental de Galicia aparecen xa outros modelos de gaitas diferentes. Bueno, nos séculos XV e XVI generalízase por toda Europa o uso de dous bordóns. Eu puxen a través do camiño, pois que se as primeiras iconografías con dous bordóns aparecen aquí no noroeste, pois seguramente o camiño, xa vos digo, foi un vehículo de transporte de información cultural, pero poderosísimo. Sobre todo de transporte de aquí hacia lá, sobre todo. Bueno, polo menos, polo que eu observo agora nos turistas, poucas cousas traen e moitas cousas levan. Non, realmente o proceso é o mismo agora que antes, o sea, a xente ven aquí a visitar e quédase con cousas, leva música, libros, pero realmente traen cartos simplemente, o sea, bueno, é un camiño de ida e volta, por suposto, pero para min é máis de ida que de volta, cando o normal que se pensa é que é máis de traída que de levada, o sea, pero bueno, o caso é que aparece este tipo de gaita por toda Europa nese século, representado na iconografía con toda claridade, e aquí tedes bueno, na Catedral de Astorga, aí tedes do século XVI unha gaita deste tipo perfectamente esculpida. E aquí tedes unha gaita antiga de Galicia con esa morfoloxía. O que pasa é que ten un ronquillo aí que a min me despista, porque, bueno, realmente que esta gaita aparece nunha zona onde a gaita de ronquillo é dominante. Ademais, ese ronquillo, como vedes, non pertence á gaita, non? É outra madeira, ou sea, é unha artellada que fixo. O caso é que na zona sur de Galicia sí que aparecen modelos con dous bordóns e soplete. Aparecen modelos antigos con esta morfoloxía. E o tedes pintado, estos eran, Oli, esta foto pasáchesme a ti. Eso é, os irmáns Lorenzo de Arcade. Sí. E aí tedes, pois, coa gaita con dous bordóns e soplete. Ben, pertence ao sur de Galicia, xa vos dades conta, a comarca do Baixo Miño.
Esta é outra gaita de 2 bordóns que recuperou aí Luís Mondelo no Bierzo. Os torneados son moi parecidos aos dunha gaita de barquín, pero o punteiro non. O punteiro. Está na zona límite, está en el pueblo, pertenece a Maragatería. A Maragatería. Está moi cerca de León. O punteiro é extraño para ser galego. Para ser galego é extraño. Ten unha gorxa de 5 milímetros. E iso non aparece en ningunha gaita de barquín. Teñen gorxas de 4, 4 e pico, 4 e pouco, a 5 ningunha. Por lo menos polo que eu coñezo, ningunha. Por lo tanto, é un punteiro ademais que ten doble furación, o sea, ten esta serie de furados, pero polo outro lado ten outra serie de furados que están tapados, o sea, é unha cousa curiosa. Se existiu naquela zona algunha gaita seguramente parecida a esta, non o sabemos, se é unha exportación de Galicia ou non. Sí, é que este torneado aparece en toda esta zona, aparece en Coimbra tamén, este tipo de torneado. Sí. Eu se tuvera que decir de onde ven este torneado, diría que era o tipo medieval, seguramente, porque aparece en toda a zona, xa che digo, desde Coimbra, Setúbal, Coimbra, Galicia, Asturias, é o torneado típico. Bueno, pois que hai a posibilidade de que en León existira esta gaita con 2 bordóns. De feito, en Astorga está aí, xa vos digo, nesa... Bueno, hai outra gaita que atopamos con 2 bordóns en Vilalba, aparece esta gaita, hai outra que tiña Antón Corral, esta mesma, mismo torneado, para min do mesmo artesán, e vedes que ten un ronquillo salindo ao lado do ronco. Non é un ronquillo como os outros dos que vos falarei despois, vedes que ten orellas incluso, vedes aí o detalle, verdade? Ten orellas, o ronquillo é un ronquillo, digamos, diferente dos da zona de Pontevedra. É unha gaita bastante aguda, pequeniña, en re ou así, creo lembrar, e é outro modelo máis de gaita con 2 bordóns que aparece en Galicia, do que nos quedan únicamente dous exemplares. Hai outro tipo de gaita máis de 2 bordóns que é a gaita de ronquillo. A gaita de ronquillo foi unha gaita moi tocada e moi estendida nas provincias de Pontevedra e a Coruña, máis ou menos, non quero dicir que coincidan os límites exactamente. A gaita de ronquillo, vedes que ten o bordón á quinta, afinado na quinta, que leva unha palleta e sale por este lado do fol. Foi empregadísima hasta o 1850 empezou a decaer, porque esta gaita son gaitas modais. O ronquillo non se pode afinar ben cunha escala tonal, é imposible. Hai moitos grados que se matan con el. De feito, o que domina a técnica e a afinación desta gaita é o ronquillo. Está todo en función dese pequeno bordón, porque manda moito. Unha quinta cunha palleta aguda, ademais, unha quinta aguda, manda moitísimo. Entón, pois este tipo de gaita chegou hasta nós moi ben conservada, gracias a que conservamos as gaitas de Villanueva, os repertorios que recolleron Castro San Pedro e Perfecto Feijóo e as grabacións de Perfecto Feijóo, o sea, se temos todo, palletas, as ferramentas que están no Museo de Pontevedra de Villanueva, quedou todo conservado como unha cápsula do tempo. Son gaitas que están en sol modal, e podo vos amosar como sonan. Esta é unha réplica da de Perfecto Feijóo. Vedes que ten pois a subtónica, é un modo de sol
é un modo de sol, pero cando falo de modos de sol tampouco vamos a saber nunca como eran os modos realmente na Idade Media. Sabemos cales son as notas, pero a afinación exacta dos grados desas notas non a vamos a saber, porque podían estar 20 cents arriba, 20 cents abaixo. O caso que ocorre nestas gaitas de ronquillo é que todas as notas da escala modal están desviadas, digamos, do patrón tonal ou do patrón de 200 cents entre cada tono, están desviadas deso para que todas as notas non produzcan batimentos ca quinta. Entonces, a subtónica non está realmente a 200 cents da tónica, está un pouquiño máis alta. O segundo grado está un pelín alto, o cuarto grado está alto. Entonces, todas as notas están diseñadas para que afinen co bordón. É posible que eso fose o que sucedese na Idade Media, porque o bordón era un recurso que estaba xa normalizado. Ben, esta é a distribución da gaita de ronquillo. Hai gaitas que levan o ronquillo aquí, onde vos indiquei. Hai algunha que teño visto que sale o ronquillo por esta parte de aquí do fol, pero poucas, o normal é que saliran así. E estas son as palletas da gaita de ronquillo. Están este tipo de palletas asociadas especificamente, esta palleta grande das que vos falaba antes, a esta tipoloxía en concreto. E aí tedes algunhas desas palletas, comparadas coas outras, coas de tipoloxía medieval. Ben, no século XVI empezan a aparecer gaitas por toda Europa con barquín. En Galicia non sabemos de cando ven esta tipoloxía, pero sí que sabemos que apareceu e que foi moi tocada. En Galicia, no sur de Galicia, conservouse. Hai outro exemplo na provincia da Coruña, outra gaita de barquín en Noia e unha gaita de barquín no Museo de Lisboa, co marchamo que pon Lisboa. O sea, entón é posible que fora unha tipoloxía moi estendida, pero que despois se foi reducindo hacia a área do Baixo Miño, e ali quedou conservada hasta os anos 20, máis ou menos. Nos anos 20 despiezouse completamente. Quitouselle o barquín, puxoselle un soplete. Eso contaban os gaiteiros, non é que o diga eu, contaban os gaiteiros que lle decía a xente que estas gaitas non eran galegas, porque naquel momento estaban os do Soutelo de Montes a toda leche, establecendo aquel tipo de gaita como a gaita galega. Entonces esta gaita despiazaron, a ronqueta saliu dai. Hai xa exemplos un pouco máis tardíos de ronqueta que xa non sale da mesma buxa, sino que está en buxas independientes, a de Estás, por exemplo, como era, o cesteiro de Estás, era así. E despois eu creo que a ronqueta migrou hacia o lado do fol, porque o marreco facía gaita xa deste tipo, migrou hacia o lado do fol, estableceuse esa tipoloxía de gaita con ronqueta que aparece en moitos sitios de Galicia xa moi moderna. A gaita de barquín ten varias cousas curiosas. Por exemplo, a parte do barquín, a palleta da ronqueta, que eles lle chaman orneón. Orneón é o grande e ornillo é a ronqueta, a palleta na ronqueta, e as palletas do punteiro que levan un xugo, que é un xugo único, que leva un parafuso pequeno para poder regulalo. O sea, e ademais os punteiros levan unha chave. E ademais as gaitas de barquín aparecen normalmente con un xogo de 2 punteiros e unha peza no ronco para poder facer nunha gaita dúas, nunha gaita dúas, nunha gaita dúas, como na cantigas, nunha gaita dúas. Non é unha cousa extraña. Ben, levan unha chave os punteiros, xa vos digo, para emitir un grado por encima da tónica. Da gaita de barquín, pois, vou ben de tempo. Xa pasei, xa acabei, xa estou acabando. Bueno, despois nos séculos XVII e XVIII aparecen por toda Europa xa gaitas con 3 bordóns, e en Galicia tamén temos un exemplo de gaita con 3 bordóns, que son as gaitas de 4 voces da zona interior de Galicia, de Arzúa e Terra de Melide. Unhas gaitas que normalmente son moi agudas, na que curiosamente o xeito de tocar e as melodías se parecen moito ás da zona oriental,
Son gaitas que requintean, ainda tendo 4 voces, os gaiteros requinteaban, unha cousa que é bastante complicado de facer, e teñen esa morfoloxía que vedes aí, é dicir, a ronqueta e o ronquillo, que nesta zona se chaman ronquilla e grilleiro, salen da mesma buxa, iso é o típico das gaitas de 4 voces, e polo resto non ten nada máis de particular. Bueno, despois hai cousas raras que aparecen en Galicia. Por exemplo, este punteiro doble, que aparece en 2 sitios, ademais, este é dos encantiños, verdad, pasou o Castor e Félix, esta fotografía era do gaiteiro dos Encantiños, non? Sí. Pero aparece en Vigo tamén, hai outro punteiro igual a este en Vigo. É curiosísimo, xa o vedes aí, non necesita ninguna explicación, 2 tubos perforados no mesmo punteiro, todo feito a man, con 2 buratos para cada nota, simplemente engade volumen, leva 2 palletas e nada máis. Se isto é algo que existiu noutra época e do que só nos quedaron estos restos, non o vamos a saber, pero bueno, é un caso dun... E aí se acabou, non teño máis nada que engadir. Se tedes alguna... Gracias. Gracias. Ahora, se tedes algunha pregunta, xa lle podedes dar. Di, Luis. Yo, en mi ignorancia sobre la gaita, me gustaría preguntarte si el deterioro de la gaita de Barquín, no sé si, yo no soy gaitero, pero si puede ir ligado a lo mejor a un, no sé si el Barquín resta prestaciones a la hora de digitar o sea, el tocar la gaita con Barquín te da las mismas posibilidades de digitación que sin tener Barquín. Sí, lo mismo, sino que se lo pregunten a Jean-Pierre, da las mismas posibilidades, sí. Dice Luis si el uso del fuelle de insuflación, del fuelle neumático, impide de alguna forma la digitación o... No. Me parece que cambia nada, solamente que las paellas funcionan con aire seco. Sí. Que es un constructo para tocar, pero puede ser problemático cuando tocas en un auditorio con aire acondicionado. No cambia nada. No cambia. Tengo una pregunta. La llave del puntero de la gaita de Barquín, sí. ¿es para requintar o solamente es una nota? Una nota más. Y puede tener que ver con lo que os explicaba antes de que en la época medieval había una nota por encima de la tónica. ¿Os dais cuenta? Esta chave simplemente engade unha nota por riba da tónica, que é o que sucede en moitas melodías antigas, é dicir, para tocalas necesítase unha nota por encima da tónica, e o que sucede é que nas gaitas de Pontevedra, de toda esa zona, non requintean. Para requintear nunha gaita destas, como está no repertorio de Feijóo, que sí que hai moitísimas melodías cunha nota por encima da tónica, hai que facer un medio burato. Un medio burato dentro de digitacións que a veces son complicadísimas. Hai fraseos por encima de pasacorredoiras que tocaba Villanueva que son unha locura. E se hai que meter un medio burato polo medio, inda máis. O sea, son casi imposibles de tocar. Eles tocaban, non sei, o sea... Eu digo, falo desde a miña experiencia de 5 anos traballando con esta gaita, hai fragmentos que son moi difíciles de tocar, moi difíciles. Esa chave soluciona ese problema, pode ser por eso simplemente, porque hai melodías que levan unha nota por riba da tónica superior.